as semifinais, Twitter Ferrol que creo que quedou en cuartos de final. Ambos os dous equipos intentarán nesta edición alzarse co trofeo, estando a, bueno, pois menos de 2 minutos para comezar o encontro. Bueno, o primeiro, bos días, ambientazo aquí no Mandolanxo Cortizo. É un placer e un orgullo ver a cantidad de xente que hai e que move este torneo. Logo o partido, bueno, con que xoguen cada un pouco decente, superará o nivel visto hasta agora, aunque, bueno, Pontevedra moi ben, a verdade é que o vexo como unha revelación moi seria, e a ver que nos depara este encontro. Pontevedra no seu debut, lembramos que a tempada pasada non disputou esta Galiza Twitter Cup, que vende gañar pois na xornada número 3, esta será a número 4, que vende gañar a Twitter D porque buscará neste segundo ano pasar de grupos despois de ser unha das decepcións da pasada tempada. Sí, correcto. Inda que foron a decepción meteron no 4, a Twitter Ourense, ben metidos, o sea que, bueno, a ver, parece que vai arrancar. Arranca o encontro, balón para Twitter Racing de Ferrol, o balón en lorgo para a parte dereita, despexa agora Raúl con número 4, será saque de banda para Twitter Ferrol. Será Santi que empoña o balón en xogo, ofrécese Villar, balón en lorgo, salta Alex Bélix, pita perigo o árbitro do encontro, o xogador de Twitter Celta. Son moi fan do adestrador de Twitter Ponce, bandeirola, gorro, uniformado para esta Galiza Twitter Cup. Non sei se unha birra ou un café, pero moi fan son. Bueno, pensamos que pode ser algún tipo de ritual, algo supersticioso. No, xa non sei. Ollo. Falta agora favorable a Twitter Ponce. Pouco lle durou o gorro ao adestrador de Twitter Ponce, que se volve a poñer na cabeza nesta mañá soleada aquí en Lalín, onde aquí na grada estáse moi ben, a verdade, pero que no sol a pé de campo o sol canta. Sí, totalmente. Acabamos de xogar, non foi moi ben, pero bueno, sí que é certo que abaixo no verde apreta o sol. Balón agora para Twitter Ponce. Vai o solo, vai o chan e pita falta a favor dos bercianos. Falta. Apreta grada, apreta bancada. Apreta bancada, apreta Twitter Ourense, que ven dunha arbitraxe cuestionable. Pide a barreira o número 10, Palmero, que vai ser o encargado de colgar este balón na parte dereita deste estadio municipal Manuel Anxo Cortizo en Lalín. Pito colexiado, 5 xogadores ao remate, vai Palmero, balón ao longo, despesa de puños Snoop. Atención ao remate que se marcha fora, será saque de porta para Twitter Racing, sacará de porta Snoop. O balón que caeu na grada. Minuto xa 2 cumprido neste Manuel Anxo Cortizo, na segunda edición da Galiza Twitter Cup, neste torneo benéfico. Balón para a liña de centrais. Toca Fonti, que busca efectivos, balón en longo agora en busca de Alex Sanco, intenta saltar Alex Sanco, balón que queda rexeitado, intenta salvar a Twitter Racing, consigue forzar un saque de banda, será Chuecos, que retrasa para Fonti, agora o balón que queda para Santi, o recado de Santi, vai Chuecos que busca adelantar liñas, o balón en largo agora que pode estar en fora de xogo, non pita nada o colexiado, remate que se marcha directamente fora de Gundín, o capitán de Twitter Racing que tivo a primeira oportunidade do partido, continúa 0-0 con minuto 3 de encontro. 3:30, minuto 3 e medio. Xa temos, Martín, a primeira ocasión do encontro. Sí, por certo, porteiro de Twitter Ponce, escanteirán da Unión Deportiva Ourense. Iso é, aínda en etapa juvenil, Mario Ler, co número 1, Ourensán,
representando a Twitter Ponferradina, que será o encargado de poñer o balón en xogo dende a porta. Balón agora en longo directamente para Santi. Balón atrás que intenta despexar agora, intenta botala de encima, non a quere ninguén. Vai o chan agora Zeus. Balón que queda rexeitado para Andrés, que bota o balón en largo, intenta ganar o Twitter Racing. Ven agora o corte o defensa Berciano. Balón na parte esquerda, que era adiantarse Andrés, non o consegue. Olla dende a parte esquerda, que se mete dentro del área. Olla, disparo! Directamente fora, será saque de banda para Twitter Racing. Van 1-1 en oportunidades, 2 tiros dende fora. De momento ningún tiro a porta. Máximo respeto de momento entre os dos equipos. Sí, boa xogada agora de Zeus, que meteuse por dentro. Tiña opcións de pase, pero bueno, escolleu o tiro, que non era unha mala acción. Magua porque non lle saiu ben o disparo. Balón de novo en longo, o habitual neste inicio de encontro. Balón que queda solto, o intento de despexe por parte de Santi. Queda o balón directamente a Snoop. Balón agora para Fonti, dende a liña de centrais. Controlan dende o centro do campo. Apertura para Chuecas. Chuecas agora para Guntín, o capitán, que quere seguir encarando. Ollo centro, o pelotazo na cara para Albert. Salvará o balón Twitter Ponferradina. Esa pica Di Martín, claro que pica. Un pelotazo na cara, xa sabemos que pode deixar mareado durante algúns segundos. O balón que queda solto, intenta recoller a Santi. Finalmente será para Burgo. Balón ahora que intenta controlar Twitter Ponferradina. Ollo Chuecos. Ahora para medio para Gundín, que intenta buscar o disparo en la frontal. Ollo Gundín, o disparo. Era mellor a idea que a execución. Será saque de porta para Mario Aler. Será saque de porta para Twitter Ponferradina. Do mellorcito de Twitter Ferrol, Gundín, moi ben, aí adelante, conectando con Abel en punta, cos extremos. Para min do mellor técnicamente do equipo ferrolán. Ademais, o capitán, para algo escollerían como capitán. Sí. Nos non fixemos así, pero bueno. Balón de novo en longo, que gaña Twitter Racing. Intenta pelesar agora Alex Bélix, o bebé do Racing de Ferrol. Xogador o Chan, non decreta nada colexiado. Balón para Santi, que intenta filtrar para a banda dereita. Ollo que pode sacar o centro. Dentro línea de fondo. Será córner para o Racing de Ferrol. Será a primeira xogada dende o Corruncho, a primeira xogada a balón parado, neste case minuto 7 de encontro. Que pelexa aí no córner. Será pelexa, evidentemente deportiva entre Abel e Ollo que queda o balón solto, intenta rematar agora Nacho. Dous torres, totalmente. Albert de Twitter Ponce e Abel, como é? Abel Abelix, ¿no? Como é? Alex Abelix. Son as o ano pasado. Sí, a verdade é que o ano pasado xa deixou moitos destelos, xa deixou, bueno, tamén de Twitter Racing, ten que ser un dianteiro complicado para as defensas rivais. Si, un dianteiro físico dos que xa non quedan, un dos nomes máis veteráns que acaba de recuperar o balón para Twitter Racing. Agora é Villar, que abre para Cocas. Agora é Nacho, que busca meterse dentro da área, pode sacar o centro, Nacho, disparo, que se marcha directamente fora. Xa van moitos disparos por parte de ambos conxuntos, pero que ninguno consigue atopar porta. Un momentiño, porque temos un experto na materia aquí
moi ben, Villarismo. O tipo gastou forzas e non estaba encendido o micro. Bueno, tivemos dificultades técnicas. Moi ben. Apagamos o micro de xeito involuntario. Pedimos disculpas a todos os que nos están vendo dende casa. Non sei se podemos ver algúns comentarios que nos están a poñer dende o directo. E falando de eminencias, quen chegou por aquí? Anxo Tato, de Fica coa bola, despois de vencer 2-0 con Twitter Pontevedra. Unha dos nomes propios, sen dúbida. O balón que queda dentro da área, que queda morto, intenta pelexar agora Twitter Ponfe. O balón que vai despexar Chuecas, intenta controlar Guntín e armar a conta para Twitter Ferrol. O intento de despexe e o consegue o defensa da Ponferradina. A ver que temos por aquí, Martín. Temos o gran Marcos Piedras que está viaxando a Braga, o sea que desexamos unha boa viaxe a Portugal. Pouco máis tampouco, non hai moito máis comentario. Bueno, pues xa sabedes que podedes comentar todo o que queirades. Ollo este internada dende a banda esquerda para Twitter Ponferradina. O balón que queda solto agora para Burgo. O balón que queda agora para Rodras. Ollo pode sacar o disparo, pero que o balón que queda resitado da área e despexa Twitter Ferrol. O partido está roto, O partido está roto. Twitter Ferrol que intenta darlle un pouco de calma, pero a presión adelantada de Twitter Ponferradina que obriga a xogar en longo uns balóns que non consiguen chegar ao número 9, a Alex Bélix, que para que poida facer maxia co seu físico. Pero bueno, veremos que estamos no minuto 11 largos deste encontro. Oye, agora a internada de Twitter Ferrol. Oye, o toque de venir o primeiro. Oi, mi madriña que fallou agora Twitter Racing. Foi Alex Sanco o que mandou o balón directamente fora, case a portería baleira. O balón dende a banda dereita, o disparo que deteu Mario Aler cunha boa parada e o balón que quedou morto para Alex Sanco no segundo pau e o balón que marcha directamente arriba. Temos outra ocasión clarísima, esta vez para os ferroláns. Continúa 0-0 no Manuel Anxo Ortiz. É moi clara tamén, outra clarísima, está vendo moitas ocasións, moitos ocos no medio do campo. E como aproveite calquer equipo vaise por diante seguro. Por certo, non sei se dá presión dende a retransmisión, pero o campo é grandísimo, o sea, é enorme isto. Oye, o balón agora, o castigo de Snoop, balón que perde Chuecas, balón para Robleda, que toca para Rodras, Robleda que busca encarar, o disparo de Rueda. ¡Madre mía de mi vida! ¡Mi madriña! ¡Qué golazo de Twitter Ponfe! ¡Golazo de Twitter Ponfe! O balón para Robleda, que dixo, aquí estou eu, este balón é para min, e dende a frontal da área sacou un zapatazo para o segundo pau, que non puido facer nada Snoop. Adiántase Twitter Ponferradina no minuto case 13 do encontro. Ponferradina, Robledo 1, Twitter Racing de Ferrol 0. É unha barbaridade, de momento do que levamos o gol do torneo, unha auténtica barbaridade de como pega o balón, sorprende completamente o porteiro ferrolán, ponse por diante Twitter Ponferradina. Agora que buscaba unha rápida reacción por parte de Villar, Twitter Racing, hai cambios no conxunto ferrolán, entrará con número 6 Martiño, busca opcións o adestrador Chaconero, tamén entrará con número 15 en Twitter Ponferradina Pedro, saque de porta será Mario Ler quen ponga o balón en xogo. Balón ao ceo don Manuel Anxo Cortizo. Intentaba saltar agora, ventaxa para Martiño, balón en longo que quere pelexar Cocas. Aí va Cocas, despexa agora Depi, será saque de banda para Twitter Ferrol. Agora co 22 Andrés, ollo ao centro. Está mirando en Bexa,
pero bueno, unha festa terrible aquí ás nosas costas dos arieuros de Twitter Ourense. Sí, parece que hai grado de animación. Sí, moi ben, moi ben. De momento, aí somos campións, de momento. Home, con 40 xogadores, mal será que non se nos escoite. Sí, totalmente. Ollo, porque isto queces, Ollo. Balón agora vai ser balón parado a favor de Twitter Racing. Balón para Twitter Racing. Xogada perigosa. Hai un xogador só no segundo pau. Ollo, balón ao ceo. Intentaba rematar co 24 Cocas. O balón que saiu por liña de fondo. Será saque de porta, para Twitter Ponferradina cando quedan menos de 5 minutos para que remate o encontro. A festa terrible, a festa que temos aquí montada é unha barbaridade. Ao final a xente ven a pasalo ben. Sí, totalmente, un día de festa, un día de disfrute. Bueno, a ver como acaba isto. Ollo agora o Chan. Dous xogadores de ambos equipos. Balón que queda para Twitter Racing. Gundín, o balón en longo que pode vir dende a banda dereita. Ollo, internada liña de fondo. Será saque de esquiña despois de que chegara en última instancia un defensor do cadro berciano. Imperial para o pase da morte. Tendrá unha nova ocasión Twitter Racing para patar o encontro. O balón que saca rápido co 16 Nacho. Ollo que encara Nacho, va a intentar rematar. Ollo Nacho! O disparo que tiña moito perigo, que marcha directamente fora. Será de novo saque de porta para Twitter Ponferradina, que vai ter que aguantar estes últimos minutos. Cando hai cambio en Twitter Ponferradina, entrará co 31 Andrés. E co 17 tamén entrará Samba en Twitter Ferrol. Quedan menos de 4 minutos. Twitter Ponfe terá que aguantar o arreón final de Twitter Racing. Sí, eu creo que agora Racing vai seguir arriba e aí a Ponfe ten que aguantar e intentar aguantar ese gol que ten de vantaxe, pero bueno, eu penso que vai ser complicado porque Racing ten xogadores con moitísima calidade arriba e nunha xogada illada poden liala, pero bueno, a ver que pasa. Balón de novo en longo que intentará pelexar e a gaña Twitter Racing. O número 7 agora é Gundín, quen intenta retrasar agora para o centro de Fonti. Ollo balón que intentaba o sombrero Villar, Imperial, Mario Aler, para sacar agora o balón en largo que intenta matalo Twitter Ponce. Ollo que pode matalo Twitter Ponce, atención ao remate directamente fora de Zeus. E ollo porque entra unha estrela, entra Yoko, unha auténtica estrela das redes sociais, que este ano pasado xogou con Guísamo, este ano xoga con Twitter Ponce. Mira, vense abaixo a grada, Bueno, vense abaixo a grada, nunha dos nomes propios deste torneo. Ollo agora o despexe de Yoko. Twitter Ponce non quere pasar perigo. Ollo agora o balón que queda solto, o pode sacar o disparo Andrés, queda o balón solto. Balón que queda agora para Pedro. Despexa Twitter Racing, deixa pasar o balón o adestador de Twitter Ponce. Será balón para Twitter Ponce. Será con número 2 Carrico. Carrico que entrega para un compañeiro. Os banquiños non nos deixan ver o que está a acontecer. Un rebombio de xogadores. Ollo a Tarascada, le levantase para o árbitro. Ollo que Pedro se mete na área, pode sacar o centro, balón atrás, que queda solto, o disparo, e o gol, é a sentenza de Twitter Ponce, gol de Twitter Ponce, que se vai levar este partido, se non pasa unha sorpresa. Minuto 19 do encontro, a internada dende a banda dereita de Pedro, balón
que chega ata a liña de fondo, o pase da morte que controla un compañeiro e que remata directamente a portería. Duplica vantaxe Twitter Ponferradina 2, Racing de Ferrol 0. Moitísimas cousas ten esta Twitter Ponferradina arriba, con moitísima calidade, xogadores con moi bo pé. Bueno, estás a ver, Twitter de Ferrol tamén o ten, pero sí que é certo que Twitter Ponfe, para meu ver, ten xente de moitísima calidade arriba e, bueno, aí van, Ponferradina 2, Racing de Ferrol 0. No primeiro partido non chegaron os goles, pero nas tres jornadas seguintes, nas tres datas seguintes, que o marcador conseguiu non quedarse co resultado gafas. Le de vantaxe agora favorable a Twitter Racing, que busca nun último arreón maquillar este resultado. Balón agora para Chuecos. A entrega non foi boa, recupera agora Twitter Ponfe por medio de Quiño. Balón agora en largo para a parte esquerda con Zeus. Intenta regatear Zeus, ollo balón de Zeus, vai despexar Iker. Será saque dende o Curruncho, que finalmente non se disputará porque o árbitro don control decreta o final do partido. Primeiros 3 puntos para Twitter Ponferradina nun partido, a verdade, que eu creo que merecido. Houbo ocasións para ambos equipos, pero creo que as ocasións máis claras foron para Twitter Ponferradina. Racing de Ferrol, que terá que buscar na seguinte data conseguir os seus primeiros puntos.